Sara Vila Alonso, unha xornalista que traballa en Pontevedra, vende publicar Oito días sen Eva Cortés, un thriller que foi a súa primeira novela e galardoada co Premio Illanova 2021, do Premio de Narrativa, e no que se nos conta a desaparición desta Eva Cortés, unha muller que de entrada pois pertence a unha familia humilde, frecuenta aplicacións de contactos, o cal xa de entrada é un pouco, digamos, que causa prexuicios, non? En moita xente. É un thriller narrado a tres voces. Por un lado está o diario da propia Eva Cortés, por outro lado están as novas no xornal, tal como saen, e ao mesmo tempo hai tamén a voz de Antía, que é a que se encarga de escribir esas novas, que moitas veces non corresponden ca versión sensacionalista que o seu xefe lle obliga un pouco a poñer, non? Así que unha thriller, unha novela de misterio, interesante desde o punto de vista desas tres voces narrativas distintas.